Están arrimando ao boliche que a bola obxectivo nese momento. O alumnado do Instituto Nosa Señora dos Ollos Grandes descubriu estes días un xogo con 20 séculos de historia. Creo que é un deporte que ten o bo que teñen os deportes de equipo, que é de cooperación, o traballo xuntos, pero que non teñe quizás esa agresividade que poden ter outros deportes como pode ser os deportes máis de contacto. Na actividade participarán en total máis de 250 estudantes de secundaria e formación profesional nas pistas de atletismo Cidade Cultural. Primeiro demos unhas pautas teóricas moi breves de 15 minutiños e despois o que fixemos xa é un circuito de petanca. Primeiro de arrime e de saque o primeiro día e hoxe que o segundo día están xa xogando partidos oficiais a 13 puntos reglamentarios e coas distancias estipuladas. No canto destas bolas, os gregos utilizaban pedras. Máis tarde fixéronse de madeira e as modernas son de aceiro ou bronce. Como tamén son os meus amigos, tamén se disfruta moito. Xeralmente considérase que é un deporte asociado para xente maior. E se contabilizamos os datos da Federación Española de Petanca, vemos que só o 85% dos federados son menores de 50 anos. Ademais de interxeneracional, é unha actividade integradora. Porque eles teñen que tomar unha decisión, teñen que decidir si teñen que acercar a bola ou lanzar a tirar, ha de ser consensuada. Isto é unha dinámica social importante que ten este deporte. A petanca é un deporte federado con 2 clubes en Lugo. O Club Petanca Lugo e o Club Petanca Muralla. Hai rapaces de todas as idades xogando no Parque de Frisa. Na seguinte quenda, o vindeiro sábado, 4 de xuño, tocalles os alumnos do ciclo de Técnico Superior en Ensino e Animación Sociodeportiva.